Unha importante nova para a cidade de Ribeira. O Concello pechou o acordo para a adquisición da fábrica de conservas Cerqueira, que se converterá nun espazo público ao servizo de toda a veciñanza. Un inmoble que foi símbolo da tradición conserveira e mariñeira e que agora mesmo pasará a formar parte do patrimonio común. A sinatura do acordo tivo lugar na propia nave, en Banda ao Río, onde se deron cita ao alcalde Luís Pérez Barral, o representante da empresa Manuel Aldao e os membros do goberno municipal. Esta adquisición non só supón un paso importante para o Concello, senón que tamén destaca polo valor histórico e patrimonial que a fábrica ten para a comunidade. Con esta asinatura que fixemos, tanto eu como alcalde como representante da empresa, Manuel Aldao, pois acabamos de pechar todo o expediente administrativo para a compra desta nave industrial que é patrimonio industrial de todos os ribeirenses. O rexedor tamén quixo agradecer o coidado e o compromiso da familia Cerqueira, que durante os últimos anos mantivo o inmoble en perfecto estado de conservación, garantindo que agora a nave poida ser reutilizada sen perdas no seu patrimonio arquitectónico. Unha nave industrial que durante máis de 130 anos acolleu unha actividade económica tan importante e tan representativa como é a conserva. Eu quero agradecer a boa disposición da empresa en todo momento que estivo moi aberta a colaborar para poder chegar a un bo acordo. Creo que é un bo acordo tanto para os ribeirenses como para a propia empresa e dicir tamén que é un orgullo que Ribeira poida ter unha das naves industriais de conserva tradicionais neste estado de conservación. Ao longo dos últimos 20 anos se invirteu moitísimos cartos en conseguir que isto estuvera como está. O sea, se renovaron as madeiras cando se iban estropeando, sí que dedicamos moito esforzo, unha parte por necesidade e outra parte por cariño, é dicir, realmente o facíamos con sentimento, o facíamos sabendo que era unha forma de preservar a nosa historia. O alcalde tamén destacou a importancia desta compra para os veciños e veciñas de Banda ao Río, que verán como este espazo histórico se transforma nun centro de encontro e convivencia para toda a cidade. Hai que lembrar que ao longo destes últimos meses viñamos traballando en poder adquirir a nave de Cerqueira para que fose patrimonio de todos os ribeirenses e, por tanto, poñer en valor que este patrimonio industrial que temos no corazón do barrio orixinario da nosa cidade, no barrio de Banda ao Río, que puidese ser unha instalación pública para uso e desfrute de toda a veciñanza de Ribeira en calquera momento do ano que poida acoller calquera tipo de actividade cultural, deportiva, de ocio ou económica. A restauración e a rehabilitación do edificio será posible grazas aos fondos europeos, sempre tendo en conta criterios de sustentabilidade e respetando a estética tradicional do edificio. Finaliza un expediente administrativo intenso onde tivemos que cambiar diversos recursos de fondos europeos para poder adquirir esta nave. Tamén quedan solicitadas todos os permisos e autorizacións sectoriais e única e exclusivamente queda para concluir a compra e poder formalizala un acordo plenario e tamén a concesión dunha autorización por parte de Costas de Galicia. Este acordo marca un antes e un despois na historia de Ribeira. A antiga fábrica de conservas Cerqueira, hoxe convertida nun espazo público, será un punto de encontro para todas as xeracións e un novo centro para o desenvolvemento social e cultural da cidade.